A Asociación O Castro de Baión en Vilanova leva máis de 30 anos realizando labores de voluntariado, unha ampla traxectoria que este ano é recoñecida co Premio Galicia de Voluntariado. A asociación recibe este premio grazas ás súas labores sociais. Home, eu destacaría evidentemente, non só deste ano, senón dende atrás, a unidade de voluntariado de atención a persoas maiores e con discapacidade. Pero destacaría tamén que cada vez vai a máis a recuperación de oficios, a mostra da recuperación de oficios, tradicións e costumes. O premio inclúe unha partida económica de 4.000 euros. Os cartos serán empregados para sufragar os gastos da furgoneta que tiveron que comprar para trasladar os usuarios ás súas instalacións. Tuvemos que organizarlo con medios propios ou alquilados. Efectivamente, alquilados, pero eso era unha sangría para a asociación, alquilar un furgón todos os días. Entonces mercamos unha furgoneta. Dende a asociación, os seus 60 membros móstranse moi contentos, pero advirten que non baixarán os brazos e seguirán traballando para manter o nivel. Estamos disfrutando moito deste premio. Pero ten un contrapeso. E o contrapeso somos conscientes todos, o contrapeso é que agora temos que manter o nivel. Entonces, iso non é o máis difícil, pero, bueno, é un compromiso que temos que ter aí. Hai que manter o nivel. Coas labores de voluntariado, a asociación axuda a 15 persoas discapacitadas e a 25 persoas maiores. Os seus traballos son moi variados, como actividades de estimulación da memoria ou exercicios de adestramento da motricidade. E todo o fan con actividades que permiten aos usuarios entreterse, como talleres de música, de cociña ou de debuxo.